que participamos en Preescolar na Casa, un programa de educación con 35 anos de historia tentando crear unha cultura de infancia. Preescolar na Casa atende a miles de familias, está na maioría dos concellos galegos, defende a importancia educativa dos primeiros anos, salienta o noso papel imprescindible de pais e de nais, e aposta polo valor da cultura e da lingua galega. Os profesionais e profesionais de Preescolar na Casa achéganse aos nosos povos e casas. Xuntos podemos comentar as dúbidas, os erros e acertos sobre a educación dos nosos fillos e fillas. Con eles aprendemos xogos e cancións, recursos da vida cotiá que nos permiten gozar da crianza dos fillos e das fillas. Ao tempo que nos educamos, contribuímos á súa formación xuntos, familias, nenos e profesionais, falamos sobre igualdade e coeducación, sobre normas e límites, hábitos e valores. Eses son os piares que sustentan as vidas dos fillos e das fillas, da familia e da sociedade. Tantos esforzos, tanta formación especializada, tantos cartos públicos investidos nestes 35 anos poden quedar en nada se retiran o apoio a Preescolar na Casa. Os políticos que falan coa boca grande da importancia das familias, os partidos que reclaman maior implicación dos pais e das nais, a Xunta de Galiza, que di defender tanto as familias e que nos reclama tantísima responsabilidade, aos concellos, ás diferentes administracións, a todos eles dicimosles: Preescolar na Casa é un proxecto 100% galego e que se está a exportar fora de Galiza. Non se pode abandonar un programa educativo de tanto prestixio e proxección internacional. A todos os que nos gobernan, porque así o decimos nós, dicimosles: non condenen a unha morte lenta a Preescolar na Casa. Somos nais, somos pais, somos familias con nenos e nenas pequenos que participamos en Preescolar na Casa. Nin calamos, nin nos conformamos. Estamos aquí e queremos seguir educando aos nosos fillos, aprendendo a ser nais e pais a cada un deles, nos espazos educativos de Preescolar na Casa. Moitas grazas.